Imaxinas que pasaría se Einstein nacese muller? Pois que, probablemente, hoxe non saberíamos quen é Einstein. Os méritos dos seus descubrimentos levaríaos a algún compañeiro de investigación. Este fenómeno, que se coñece como efecto Matilda en homenaxe a Matilda Jocelyn Gates, a primeira activista en denuncialo, sinala a injustiza que ignorou, de forma sistemática, os achados de brillantes científicas ao longo da historia. Mulleres que caeron no esquecemento e non puideron converterse en exemplos a seguir para todas as nenas que fixemos pensar que a ciencia é cousa de homes. Normal, tendo en conta que a presenza de mulleres nos materiais educativos é do 7,6%, unha estatística que perpetúa os estereotipos e tal vez explique por que só un 28,5% das prazas nas carreiras científicas son ocupadas por mulleres. Por iso, no IES de Chapela, unímonos á campaña Non More Matildas, un movimento para devolver a todas estas científicas ao lugar que lles corresponde, comezando, por que non, por eses libros de texto. Porque o talento non ten xénero, e prescindir do que podería desenvolverse en nenas e adolescentes que non elixen unha carreira científica por non teren espellos nos que verse reflectidas é unha herdanza cultural que non nos podemos seguir permitindo. Únete, difunde e axúdanos a inspirar as nenas para que saiban que se queren, poden. Non More Matildas. No IES de Chapela apoiamos esta campaña da Asociación de Mulleres Investigadoras e Tecnólogas.